El candidato del PSDG Peso a la alcaldía de Urense anunció hoy que los socialistas impulsarán la aprobación de una declaración institucional en el Consejo en defensa de la singularidad de los estudios de Aeroespacial espacial y aeronáutica en el campus universitario urensano. No dejaremos que otras ciudades ni otros campos nos furten o que tenemos derecho, nos furten o que tenemos logrado. hemos logrado. ter unha escola de aeroespacial. Temos logrado un mestrado ahora mesmo que é indiscutible, singularmente noso, non vamos a compartirlo con ninguna outra cidade, vamos a defender a nosa cidade como non se fixa todo agora. Só so avanzaremos se si defendemos o noso, só so avanzaremos se si temos xente que crea na cidade. Non vamos a permitir de ningún modo que ningúnha outra universidade nos furte unha posibilidade de desenvolvemento real, tecnolóxico, baseado nas nosas capacidades, como en este caso o, gra... Perdón, o mestrado en enxeñería aeroespacial. Non vamos a permitir que nos quiten esa oportunidade para nós nin para o futuro. E facemos, ademais, onde a mocidade, onde os xóvenes que están loitando xustamente para ter un futuro, e facémolo dicindo non vamos a permitir que nadie nos quite a posibilidade de desenvolvernos, e vamos facer que a xunta cumpla o seu compromiso e que ningún outro universidade nos reste o papel que nos merecemos.